Na zona de Ribeiriña, na Pobra do Caramiñal, volve saltar a alarma por un novo incendio no interior dunha fábrica en ruínas. Xa ardera en 2021 e volveu arder esta fin de semana, Ester. Foi un incendio que afectou uns 2 metros cadrados de superficie nunha nave que pode ter cousa de 2.500, así que non foi tanto pola gravidade do lume como porque volve evidenciar os riscos que ten esta construción. Leva abandonada cousa de 21 anos. Aquí xa vedes, hai moreas de lixo, uralitas e canalóns caídos, materiais de traballo da fábrica, depósitos de combustible cheos e, o peor de todo, ten entradas abertas por calquera lado da nave. O incendio queimou unha morea de lixo acumulada nun dos laterais da nave. Extinguirono os bombeiros de Ribeira. Pensan que alguén tivo que prenderlle lume. Para a veciñanza, unha gota máis nun vaso que xa reborda. Isto é unha auténtica bomba de reloxería que en calquer momento pode estallar. Outro día foi cun incendio e, gracias a Deus, foi unha cantidade pequena, pero é un cúmulo de cousas, non? Que co paso do tempo vanse facendo bola. A nave, unha antiga fábrica de fariña de peixe, pechou hai 21 anos e dende entón foise arruinando. A listaxe de perigos que enumeran os veciños é ampla. Perigos como ter soportais de moitísimas toneladas suxeitos por cables, con cubertas totalmente volátiles, con multitude de residuos que supoñen un perigo tanto para a xente que poda acceder á nave como para a propia ría. Mismamente, calquera persona que